A arqueoloxía de xénero é unha disciplina dentro da arqueoloxía que trata de analizar as sociedades do pasado dende un punto de vista inclusivo, é dicir, a estudiar as relacións de xénero, as relacións sociais entre as persoas, poñendo o foco entre os diferentes xéneros que hai en diferentes culturas, en diferentes momentos da historia. O xurdimento da miña proposta predoctoral, do meu doutoramento, foi en base a que en Galicia hai moi poucas aproximacións dentro da disciplina arqueolóxica que traten de analizar como eran esas relacións entre as persoas. Sí que é certo que hai, sobre todo en época moderna e contemporánea, hai un aumento considerable de historia das mulleres, pero do que é arqueoloxía de xénero, moi pouco. Podemos falar de Marginares, que dende unha perspectiva antropolóxica sí que fixo algún que outro achegamento á disciplina, pero que ven sendo da materialidade arqueolóxica, tal e como fan noutros puntos da península, como é Granada, como é Barcelona ou como é Madrid, pois non había. Eu estudiei fora, sabía deste vacío que existía na terra da miña nai e quixen facelo así, aquí. Esta disciplina ten 30, 40 anos, é unha disciplina que comezou como tal, como arqueoloxía de xénero nos anos 80, sí que é certo que hai pioneras de mediados do século XX, como, sobre todo nos países orientales de Europa e tal, pero sí que é certo que o concepto de arqueoloxía de xénero nace en dous puntos concretos, que son Escandinavia, Inglaterra e, por outra banda, en América del Norte, e é aí onde xurde o concepto ese de arqueoloxía de xénero. Leva moitos anos, o problema é que, como sempre, na Península Ibérica tarda en chegar. Sí que é certo que dende os anos 80, 90, a Escola de Barcelona sí que fixo moito por desenvolver o que é o estudo das mulleres, é dicir, a arqueoloxía das mulleres, e despois na actualidade, a partir dos 2000, con Margarita Sánchez Romero, Eva Alarcón, Almudena Hernando e demais, que son investigadoras tanto da Universidade de Granada como da Universidade de Madrid, da Autónoma, pois sí que fixeron un longo percorrido desta disciplina e, aínda hoxe en día xa se concibe como unha disciplina propia, como unha investigación propia, pero sí que é certo que aínda ten as súas críticas por parte da academia, pero eu creo que pouco a pouco está tendo bastante empuxe a nivel social, sobre todo a partir do ano 2018, que foi cando se deu ese empuxe ao feminismo dentro a nivel social. Entón esta asignatura, esta disciplina, tivo máis empuxe. Claro, é moi complicado saber cales son os roles de xénero. De feito, a non ser que teñamos unha máquina do tempo, non podemos saber 100% como eran estes roles, porque son aspectos sociais. Pero outras cousas que sí que se analizan, por exemplo, é a jerarquía, as formas de relacionarse as persoas, e nestas formas de relacións tamén se inclúe o xénero, as relacións de xénero. Entón, partindo da base de que se poden analizar como era a sociedade, tamén se pode analizar como eran esas relacións. Entón, dependendo da materialidade, é dicir, da disposición dos espazos, das persoas que foron finadas nunha necrópole, podemos intentar averiguar se hai diferencias entre homes, mulleres ou outros xéneros dentro deses xacementos. Nos museos, pois é moi difícil e moi complicado. Sí que é certo que os museos, os novos museos, eu fun ao último museo así máis moderno que fun, foi o Museo de Almería, ten un discurso en clave de xénero importantísima, pero sí que é certo que moitos museos aínda teñen ese discurso de obxecto e cronoloxía e xa está, non hai un discurso de xénero dentro de visibilización das mulleres, dos individuos infantís, da mesma maneira que se fai cos homes. É bastante complicado, iso ten que ver ca difusión do propio museo, non é das investigacións. Sí que é certo que me chama a atención cando vexo a prensa e demais, de que hai nada, aínda hoxe hai titulares como as mulleres tamén cazaban, xa está máis que demostrado que as mulleres participaban tanto como os homes en sociedades prehistóricas, de todo tipo de actividades. Non se poden facer divisións sexuais do traballo en prehistoria, sobre todo nas épocas máis antigas, cando todo é máis comunitario, probablemente elas farían os mesmos traballos que a eles.
A ferramenta depende un pouco do tipo de xacemento que estemos escavando. Sí que é certo que, bueno, que en época prehistórica, que é a imaxe que temos da arqueoloxía, no? Que sale o pincelito, pois en verdad eu prácticamente dos 10-12 anos que levo excavando, únicamente collín o pincel en 3 ou 4 intervencións que eran sobre todo en necrópole ou en prehistoria, que é máis ou menos a metodoloxía que se usa, hai que ir con máis cuidado e demais. Pero, por norma xeral, eu podo dicir que utilicei o sacho igual que a miña avoa, no? Porque é unha ferramenta, é a ferramenta do arqueólogo e da arqueóloga galega, e a verdade é que axuda bastante. E en canto ao que é a evolución da arqueoloxía a nivel metodolóxico, pois evidentemente de que a arqueoloxía, bueno, nos utilizamos unha análise concreta de unha metodoloxía Harris, no? Con estratificación e demais, e a publicación chegou a Península Ibérica nos anos 90, no? A metodoloxía de Harris por estratos. Evidentemente, houve un cambio dende as primeiras investigacións que se facían dentro da disciplina arqueolóxica ao que agora mesmo temos, no? De feito, agora hai unha interdisciplinariedade, hai un grupo de persoas de diferentes ramas que analizan o xacemento de maneira integral e que se poñen de acordo pois, para evaluar unhas conclusións. Na última intervención contamos con historiadores, antropólogos, analistas, de todo tipo, no? Entón é algo importante, no? Esa interdisciplinariedade. A arqueoloxía como ciencia interdisciplinar traballan moitísimas persoas, moitísimos profesionais de diferentes ramas, e tamén depende un pouco do tipo de xacemento que esteas analizando, estudando e demais. Por exemplo, se te vas a unha fosa, vas ter máis historiadores, porque hai un estudio previo, no? Da memoria histórica. Por exemplo, nos traballamos moitas veces con Istagra, co grupo de historiadores e historiadoras de Istagra, e eles fan un estudo previo histórico sobre onde podría estar, a través da documentación, das fontes orais e demais, onde podrían estar esas persoas finadas, enterradas, asesinadas durante a posguerra. Entón, bueno, por outra banda, nas necrópoles tamén intervienen os antropólogos e as antropólogas, no? É super importante que un antropólogo este en campo pois, dicindo como se ten que facer as cousas, dirixindo esas tarefas, no? Evidentemente prima o que di o arqueólogo director, porque esa persoa é a que ten a responsabilidade última da intervención e a cabeza de calquera investigación arqueolóxica, a arqueóloga ou arqueólogo director, pero, bueno, sí que hai ese feedback, sí que hai esa interdisciplinaridade, esa complementariedade entre todas esas persoas afines á disciplina arqueolóxica. O proxecto Expunil Labrego nace dende un proxecto postdoctoral da Xunta, no CSIC, que está aquí xusto ao lado, da man de Carlos Tejerizo, que é o IP do proxecto. Despois, agora mesmo, evolucionou, xa levamos 7 anos co proxecto e demais, e agora é unha asociación científica. Pero, bueno, o proxecto Expunil Labrego naceu no ano 2017 co obxectivo de analizar as sociedades labregas en períodos de cambio, de transición, e os 3 puntos fundamentais eran, en primeiro lugar, o que é o cambio do Imperio Romano á Alta Idade Media, alrededor do século V, esas transformacións lentas que ocurren neste proceso de transformación á Alta Idade Media. A segunda época é ca chegada da modernidade a Galicia, e a terceira época é o proceso tan importante que hubo en Galicia dentro do que é a posguerra, no? Eses últimos reductos da resistencia antifranquista en Galicia, nos montes de Casallo. O proxecto Expunil Labrego, evidentemente, evolucionou, ten moitas áreas, moitos enfoques e demais. Traballamos tanto en Vilamartín de Valdeorras, que é onde, por exemplo, estudamos estas sociedades en transición á Alta Idade Media, no xacemento do Castelo de Valencia do Sil, que, bueno, importantísima a comunidade, bueno, o Concello de Vilamartín, que participa dende o ano 2019 con nós e apoia económicamente como comunitariamente o proxecto, e despois tamén o proxecto en Casallo, no? Que é onde se desenvolve todo isto da guerrilla e da resistencia armada en Galicia. Entón, nada, aquí unha cousa moi importante que nós desenvolvemos en todas as nosas tarefas
o que ten que ver ca arqueoloxía en comunidade, é unha medida, no, de patrimonialización do que é os sitios onde intervimos, e de facer partícipe as comunidades locais dos procesos de excavación, é dicir, non é que excaven, eso é importante recalcalo, non excavan as comunidades locais, sino que participan das accións sociais que se fan cos xacementos que estudamos, no? Entón creo que a arqueoloxía ten que ser pública, a arqueoloxía ten que ser en comunidade, e se ti intervés nun sitio concreto, ti tes que facer partícipe a esas persoas da importancia que ten o patrimonio que é seu, e que ten moito potencial a nivel social, a nivel de que vaya xente a ver o patrimonio que ten, no? Entón, bueno, unha cousa que nos pasou foi moi importante, no? Foi o descubrimento de Pala de Cabras, ali un conxunto, ata agora o maior conxunto de pintura rupestre de toda Galicia, e foi un achadego moi importante para, xa non solamente co que estábamos facendo, no? de sacar a luz a estas sociedades rurais da posguerra en Casallo, sino tamén estas sociedades prehistóricas das montañas, no? que tan esquecidas están e que tanto poden ofrecer do que é o pasado, un pasado que incluso pode ser recente. Non creo que sexan estigmas, creo que hai especializaciones. Sí que é certo que hai un vacío moi grande en canto a arqueoloxía medieval en Galicia, hai moi poucas persoas que se ocupen dese período que vai do quinto ao 14-15, pero sí que hai xente interesada niso, no? O profesor José Carlos Sánchez Pardo, arqueólogo e investigador da USC, un dos arqueólogos medievais que hai en Galicia, no? E a pesar de que, bueno, a arqueoloxía medieval ten un amplio percorrido a nivel estatal, sí que é certo que, bueno, tivo os seus as súas dificultades, no? Pero sí que é certo que grazas a arqueoloxía de urxencia, no? Pues tivo un gran avance, moitos descubrimentos que permiten, no? Crear esa base material da arqueoloxía da alta idade media, da idade media e demais. Eu creo que debería haber máis xente que se ocupara desto, sí, claro, o que pasa é que, claro, os catedráticos e a xente que son historiadores, os que dan historia medieval, no? Pero, bueno, pouco a pouco, no? É unha disciplina que leva moitos anos, pero, bueno, pouco a pouco vai gañándose o terreo, e a materialidade está dando moita luz das sociedades que non se nombraron neses textos, no? Unha das cousas que eu sempre digo é que a arqueoloxía dá luz a aquelas persoas que non tiveron voz na documentación, no? Porque normalmente ti cando pasa sobre todo, e xa ligando co tema das mulleres e de xénero, pasa algo moi curioso, e é que nos estamos acostumbrados a facer unha historia de persoas das altas esferas, no? Reinas, reyes, en definitiva, facer prosopografía, porque estamos imitando modelos dos anos 60, pero non estamos vendo o que está pasando con esas sociedades dos sectores máis baixos. E o que permite a arqueoloxía é sacar a luz a esas sociedades, darlle voz a persoas que probablemente tiveron un nivel de vida inferior polas circunstancias que se deron, pero que fixeron moito ben por construir unha historia de Galicia que aínda hoxe sigue abríndose camiño nos libros de historia. O sector da arqueoloxía é un tema bastante complicado. Eu pertenezo tamén ao sindicato de arqueólogas e arqueólogos da CIGA, e a verdade é que é moi complicada a nosa situación. Agora mesmo non estou traballando diso, porque agora estou na universidade, son investigador postdoctoral, pero sí que é certo que eu sigo de cerca a situación dos compañeiros e a miña situación previa, no? E é verdade que a nosa situación é moi mala. É unha profesión que está en pé de guerra sempre, porque, bueno, os sueldos non se corresponden ca realidade que vivimos, e é moi complicado avanzar, porque hai moitas cousas que te botan para atrás, non? A pouca... Sí que é certo que nós estamos moi unidos e unidas dentro do que é o sector, sobre todo a clase obreira da arqueoloxía, e, bueno, a empresa tampouco é que sexa grandes empresas, sino que son mediana e pequena empresa, e eles tamén loitan por conseguir os dereitos das arqueólogas e dos arqueólogos, no? E, de feito, agora mesmo estamos
en negociacións dun convenio, porque o convenio que temos é moi, o sea, para as circunstancias nas que estamos agora mesmo, está moi anticuado, no? Entón, bueno, sí que é certo que a situación é moi precaria, nos moitas veces temos que abandonar a casa, marchar fora por meses ou por semanas, nin sequera, pois, ás veces non se presupostan as cousas ben, moitas veces pois, tes que pagar ti certas cousas que non deberías se estiveras no sector da construción, no? E, bueno, eso é algo que hai que loitar, que nós, dentro do sindicato, representantes sindicais, pois, intentamos loitar de alguna maneira, dende a loita continuada, pero, bueno, é algo que va moi lento, e que, bueno, que esperemos que nos próximos meses pois, iso avance algo, porque senón a arqueoloxía profesional vai ir de capa caída. Pois a arqueoloxía hai que divulgarla dende o plano máis común. A arqueoloxía ten que baixar dos pilares da academia, pisar forte no mundo real, ten que achegarse dende principio a fin, dende a propia dende o plantexamento das sondaxes nunha intervención ata o momento no que se escribe o paper sobre os achados, sobre o que ha aportado a sociedade, e en ese proceso de investigación ten que haber unha difusión, unha divulgación de todo, porque a arqueoloxía ten que ser pública. Sempre o digo, sempre que traballamos hai que traballar dunha maneira didáctica, hai que baixar a realidade, e moitas veces dende a propia ciencia, dende a propia interdisciplinariedade, sobre todo nos sectores máis adicados pois iso, ás ciencias máis puras, no? Quédanse noutros niveis, noutras estándares que non chegan á sociedade. E creo que todo isto pois, ten que chegar á sociedade da maneira máis sencilla posible e comprensible, no? Que lle pode interesar a calquera persoa, no? E creo que nós, como arqueólogas e como arqueólogos, temos o deber de facelo, porque a maior parte da inversión que se fai en isto é pública, e se é público ten que revertir de alguna maneira na sociedade. E que mellor maneira de facelo que achegando, dende o primeiro momento ata o final, o que é o concepto xeral do patrimonio. No? Dende Espunil Labrego o que abogamos é por tratar de elevar ese conxunto de campamentos que hai nos montes de Casallo a todas partes. No? E unha maneira de divulgar é facer vídeos cortos, outra é, por exemplo, o documental que fixemos sobre estes traballos da cidade da Selva, que está en plataformas e demais agora mesmo, e a verdade é que é unha maneira bastante sinxela, cómoda e que pode achegarse a calquera persoa. Si que é certo, unhas cousas que nos chama a atención é que, por exemplo, ti a cidade da Selva, se non tes unhas condicións físicas adecuadas non podes ir. E nos chegamos de pura casualidade, por así dicilo, con moitas dificultades, chegamos ali e que mellor maneira que achegar a cidade da Selva a xente que non pode ir ata ali, no? A eses montes que son tan difíciles de camiñar. No? Entón, bueno, é unha maneira e é importantísimo.